Despois de varias xornadas con auga, semella que hoxe temos unha pequena tregua no ceo e mesmo poderíamos ver o sol. Con todo, o aviso segue no mar, que alerta laranxa por ondas. Venimos de la isla de Gran Canaria y nada, no nos da miedo el mar, así que vinimos un poquito a ver cómo está esto, que no conocíamos. Estamos en Santiago y vinimos a ver la costa. Que tal? Boas tardes. Precaución no mar e cuidado tamén co ríos. Hai 10 en risco de desbordamento a Meirán de Parte na provincia da Coruña. Xa ven, van ben cheos. De seguido contaremosles onde hai que extremar as precaucións. Venezuela anuncia unha amnistía xeral para todos os presos políticos que foron detidos durante os gobernos do chavismo. Delcy Rodríguez avanzou esta noite a aprobación inminente da medida que beneficiará a centos de prisioneiros que aínda permanecen encarcerados por motivos políticos. Para María Corina Machado, a medida responde á presión de Donald Trump. A Policía Local de Lugo denuncia que perciben máis salario cantas máis multas poñan e iso supón salarios desiguais. Nuns minutos saberemos que opinan os axentes e os veciños. E asistiremos a unha poxa de gando frisón en Friol. E asistiremos a unha poxa de gando frisón en Friol, como lles comentábamos. Aquí poñen en valor a calidade xenética, o traballo das explotacións e o papel estratégico do sector lácteo na economía rural. Logo vemos cales son os prezos, que parten, ollo, dos 3.000 euros. Nos restaurantes de Lalín as potas ferven estes días a cachón para preparar as moreas de cocidos que se degustan durante este mes do cocido. Un prato moi noso que se degusta tamén en moitas casas particulares e por iso nos minutiños iremos ao mercado para ver que precisamos para facer un cocido tradicional e como están os prezos das materias primas. Podemos así. Despois de varias xornadas con auga cachón, semella que hoxe temos unha pequena tregua no ceo e mesmo poderíamos ver o sol. Con todo, o aviso segue no mar. Sí, ali está activada a alerta laranxa en todo o litoral da comunidade por ondas e a frota un día máis amarrada. Cal é a situación arestora na Costa da Morte? O Alejandro Álvarez. Pois, Antía, a esta hora temos un mar moi bravo aquí en Muxía, froito desa alerta laranxa con ondas que poden ir entre os 5 e os 8 metros de altura. Conforme vayan pasando as horas, ese aviso baixará de nivel a carácter amarelo. Por iso non nos cansamos de decirlo, moita precaución a hora de achegarse á primeira liña de costa, tamén a diques e rompentes, e ante esta situación a Xunta de Galicia suspendeu a actividade deportiva no mar. Un aviso laranxa que se activaba despois de que esta madrugada tivésemos aviso vermello. Algunha das boias máis importantes da nosa costa, como a de Cabo Silleiro ou a de Estaca de Bares, rexistraban ondas que superaban os 8 metros de altura. Como poden comprobar, mar moi revolto e os que sofren as consecuencias son os mariñeiros que levan xa varias semanas coa frota amarrada. A situación segue sendo complicada no mar. Estas son as imaxes que nos chegan dende Muxía. O igual que no resto da costa noroeste da provincia da Coruña, aquí estivo activo un aviso vermello ata as 8 desta mañá. E os datos dan conta da bravura do mar. Ondas de altura media por riba dos 8,9 metros en Estaca de Bares, segundo os rexistros das boias de portos do Estado. Xa esta mañá o nivel de aviso baixou a laranxa en toda a costa. Tamén na das Rías Baixas, onde o aviso vermello de onte, que nos deixou imaxes como estas na Guarda e en Nigrán, tornouse hoxe laranxa e xa non se conta con que as ondas superen os 8 metros. Con estes temporais, o mar volvese todo un atractivo do que moitos queren desfrutar. Iso sí, con precaución, sobre todo durante a preamar, prevista ao redor das 3 da tarde. Muy bonito, pero de lejos. Hemos venido con precaución, ya miramos cuando es la marea alta para no acercarnos mucho. De lejos mejor, aquí al lado de la iglesia o del muro, pero nada de bajar a la playa o a las piedras, mejor así, sin arriesgar. Xa ves que hai unha pila de xente sacando fotos, e bueno, que ten que arrimarse ao mar porque o mar non entende que é traicionero, e ao mesmo tempo, para sacar as fotos e acercarse abaixo hai que baixar polas pedras. Están moi resbaladizas, hai moito humedad, moito verdello, e para que era levar un golpe é moi fácil.
e o nivel de aviso seguirá baixando. Mañá xa será amarelo en toda a costa e as ondas non superarán os 5 metros. Pois o tren de borrascas das últimas semanas está a provocar estragos nas bateas. Houbo incidencias en distintos puntos da costa, as últimas no concello de Boiro e tamén no de Cangas. É unha batea que crebou na praia de Mañóns, no concello de Boiro, como consecuencia da forza do vento e da ondada das últimas borrascas. Esta mesma semana, en Aldán, no concello de Cangas, o temporal arrincou unha batea da confraría para a depuración da Ameixa, aínda que finalmente conseguiron rescatala. Son os dous exemplos máis recentes dos estragos que o tren de borrascas está provocando nas bateas. Os temporales están sendo moi fuertes, borrasca tras borrasca, é complicado, desperfecto sempre hai algún punto en que rompe, algunha viga, queixóns que se moven, algunha batea que vai a terra como pasou onte aí na parte de Aldán, pero bueno, cousas do temporal. Desde o sector din que o mantemento é clave para que as bateas poidan soportar as condicións meteorolóxicas adversas. Afectarselle bastante. A ver, o bo é que nesta zona hai un mantenimento bo, podese dicir bo. Ter a cousa un pouco cuidada, se che ven un mal tempo, ter a cousa un pouquiño, revisión de cadenas, todo sempre un pouco, que ainda por moi ben que teñes a cousa, ás veces pode ter ben, se non revisas xa tens máis posibilidades de ter pérdidas. Na Ría da Arousa hai 7 empresas que se dedican a traballos de mantemento e reparación de bateas, un sector que ten unha gran carga de traballo, xa que o custo dunha batea nova pode superar os 100.000 euros. O cargueiro general Eikborg de bandeira neerlandese chegou por fin a Vigo despois dunha complexa manobra e moi prolongada no tempo por mor das condicións climatolóxicas extremas con ventos de ata 30 nudos e ondas de máis de 5 metros. O cargueiro sufriu unha perda de temón ao saír do porto portugués. Ao pisar terra, os 6 tripulantes amosaban evidentes signos de fatiga. O buque de 89 metros de eslora e cunha carga de máis de 3.300 toneladas de pulpa de celulosa non rexistrou derrames nin dano ambiental. As intensas choivas dos últimos días están provocando a suba repentina do caudal de moitos ríos. E, aínda que a de hoxe é unha xornada moito máis calmada, permanece activado o plan Inungal, xa que moitos ríos baixan moi cheos e hai risco de desbordamento. Patricia Barreiro. Sí, mantense activo ese plan Inungal aquí en Galicia, en varios ríos da nosa comunidade, por ese risco de desbordamento. En total son 10 os ríos que están en constante seguimento. Falamos do Mandeo, en Coirós, Mero en Cambre, Barcés en Abegondo, Tambre en Trazo, Balsa Ponteceso, Valiñas en Cambre, Gallo en Cuntis, Cabeiro en Redondela, Ladra en Vilalba, pero tamén o Miño na provincia de Ourense e Lugo. Arestora estamos hoxe nunha xornada de transición, non hai choivas, pero iso sí, os terreos, os bordes, as beiras dos ríos están moi húmidos, moi esvaradizos, así que compre manter as precaucións. Mañá volven as choivas intensas, así que ese risco de inundación volve a estar en máximos. Son imaxes moi espectaculares, dignas de gravar ou inmortalizar, pero cheas de riscos en moitos casos evitables, e en que hai moitas gañas de sair da casa. Vou dar unha volta e para ler xa habrá tempo, porque a verdad que os días que veñen son todos de chuvia. Hai de ríos en Galicia que precisan seguimento por posibles enchentas, o que obrigou a Xunta a activar o plan Inungal. Ríos que tiveron estes días un aumento moi alto da súa perigosidade por mor do caudal. Hai que ter cuidado, porque a mínima patinas que as pedras marchas abaixo, e aquí afojas. Son os ríos Mandeo en Coirós, o Mero e Valiñas en Cambre, o Barcés en Abegondo, o Tambre en Trazo, Balsa en Ponteceso, Gallo en Cuntis, Cabeiro en Redondela, Ladra en Vilalba ou este río Miño ao seu paso por Lugo, inundando paseos e beiras. Este sábado a chuvia deu unha tregua, pero o risco segue existindo. Muchas polas por la zona y bastante incómodo, lleno de charcos, pero bueno, por lo menos tampoco corre ese aire que ha habido estos días. Este sábado o maior número de incidencias no sur de Galicia estivo na caída de árbores, non polo vento, senón pola cantidade de chuvia que leva caído nas últimas horas
volvendo blando un chan incapaz de filtrar tanta auga. Xa non só a auga, sino o vento, que eu vexo moitas veces que vivo en Pontevedra, a xente tira. Este domingo volverán as chuvias intensas, polo que o risco nos ríos e nas súas beiras será moito máis perigoso. Pois a realidade é que a máis de ser ríos, moitos outros seguen indo moi cheos e agárdase máis auga pros vindeiros días. Polo que, con toda esta precipitación que caiu, e vai caer, xa lles adiantamos, facemos hoxe parada nos encoros. A conca hidrográfica Galicia-Costa xa ben atópase a un 75% de capacidade. Ollo, porque aquí son 10 puntos por baixo do ano pasado, nesa comparativa, pero é certo que está dentro da media, non hai case diferenza neses 10 anos. Na Miño-Sil sí que hai algo menos, un 62% de capacidade, ollo, porque con respecto ao 2025, 2 puntos por riba, e se facemos tamén, botamos unha visual a media dos últimos 10 anos, está dentro da media, tampouco hai nada estrano. Como ven, estamos dicindo, a situación é de normalidade en ambas as dúas concas. Ademais de chuvia, tamén houbo moita neve nestes días, e iso complicou a circulación. Por exemplo, onte a noite, unha intensa nevarada paralizou a A52, obrigando a pechar o tramo entre a Mezquita e Sanabria, bloqueando ademais decenas de condutores. Vemos agora en directo imaxes da cámara da DXT na Mezquita, o tráfico que xa foi restablecido, e agora mesmo, pois nesta entrada a Galicia, xa ven, hai algo de neve na beira vía, pero a circulación é completamente fluida e sen ningún tipo de problema. A situación é aínda máis tranquila. O tráfico é lixeiro, non houbo complicacións nas últimas horas e aínda que xusto neste punto xa non hai neve, lembren que é importante circular con precaución porque o tempo volverá a complicarse. Onde si están vendo e gozando da neve é en Manzaneda. Ali de momento o vento obrigou a pechar a estación de esquí durante unhas horas, pero agora xa reabriron as 18 pistas. Tamén moitas familias achegaron a xogar coa neve, porque hoxe o día está para iso. Moitos subiron a montaña para divertirse aproveitando este pequeno respiro que dá o tempo. Ben, neve, chuvia, vento, borrascas de grande impacto, frontes que atravesan Galicia e así imos continuar varios días. Pero aproveiten que hoxe, Ana Celia, hai respiro. Que tal, David? Sí, un respiro que podemos comprobar grazas ás nosas cámaras en directo cando vostedes queiran, xa saben, vexan Verín con ese ceo azul, agora mesmo 13 graus de temperatura e aproveiten a tarde porque o conto cambia xa durante esta madrugada. Despois falamos con calma. Esta é a cama da Coruña que teñen que mirar ben ao bordo para distinguir ese aviso logo que nos marca esa situación de mar bravo. Pero, David, quero amosarche agora estas imaxes dos ríos. Estamos no Miño, en Lugo, con estas imaxes de rebordamento. As precipitacións que agardamos nos vindeiros días, ben é certo que van de novo a acumular. De feito, xa temos un aviso amarelo preparado para mañá que nos vai dar máis acumulación, 40 litros. Concretamente, non en Ourense, sería en Pontevedra. Estas son imaxes que nos chegan dende Barro. Xa ves como van as nosas fervenzas e ali volveremos a acumular nas vindeiras horas 40 litros por metro cadrado. Vemos o porqué, se lles parece, e botamos manxa pois dos nosos modelos que nos dan esa previsión. E fíxate, David, aquí temos esas baixas que nos van a acompañar para que os nosos espectadores nos estamos máis preto distingan. Aquí está España, aí temos Italia e aquí temos pois ese Atlántico máis norte. Aí temos ese corredor de borrascas que se suma a seguinte en nombrarse tal, sería Leonardo, veremos a ver, e seguirá movéndose. O porqué temos eses dous anticiclóns situados a cada lado e aí é onde van colándose pois esas baixas presións que nos van a afectar durante estes días. Así que máis do mesmo, e reitero aproveitar esta tarde, sí. Pois, como vemos, Galicia que está en aviso por mor destas borrascas e onde tamén o están é en España. Polo menos 32 provincias manteñen avisos por neve, vento e chuvias. As comunidades máis afectadas este sábado son Cataluña, Valencia, Aragón, as Baleares, sureste de Andalucía, ademais das cidades autónomas de Ceuta e Melilla. Máis de 500 veciños desaloxados en Xerez regresan ás súas casas tras baixar o caudal do río Guadalete, mentres un cento de veciños de la Agreduela, los Tejos del Inglés e a zona baixa de las Pachecas continúan desaloxados. E agora, impactantes imaxes que nos chegan hoxe dende Plasencia. Atentos.
Foi breve pero intenso. Un tornado acompañado dunha forte saraivada sorprendeu os veciños e arrasou en 3-4 minutos a zona norte da cidade. Por sorte, non houbo feridos. O que si deixou foron importantes danos materiais, como os do aparcadoiro do Hospital Virxen do Porto e varios barrios, onde o vento arrincou teitos, árbores de raíz e mesmo volcou vehículos. Varios concellos do centro de Portugal continúan en estado de calamidade decretado este xoves debido ao paso da borrasca Christine. Os danos persoais e materiais son aínda hoxe incalculables. E milleiros de operarios esforzanse en recuperar a normalidade. Pero o mal tempo non remite, veráis. Agora mesmo o caudal do Douro chega case á ribeira do Porto e onte a noite chegou a cubrir praias fluviais e invadir varias rúas. O primeiro ministro Luís Montenegro advertiu que se agardan máis enchentes e que as inundacións parecen inevitables. Preocupan o Douro, o Mondego, en Coimbra e varios puntos do Texo. Ademais, esta mañá aínda unhas 300.000 persoas seguían sen subministro eléctrico, xa van 2 días, e tamén con problemas graves para acceder á conexión de teléfono e internet. Hai fallas de auga corrente e as autoridades piden non usar auga da villa. O Exército mobilizou 5 destacamentos para dar solucións a estes problemas. A situación é límite en varios concellos do centro portugués, onde estará vixente o estado de calamidade ata o domingo. Continúa a avaliación de danos, son millonarios, pero non hai cifras concretas. De feito, tamén hai diverxencias no número de vítimas. Protección Civil confirmou 5 mortes, pero varios medios xa rexistran 6. Súmanse centos de feridos e de desplazados. Abrimos páxina de saúde falando das enfermidades raras que afectan a máis de 5.000 galegos. O presidente da Xunta reuniuse coas asociacións de enfermos para escoitar as súas demandas. Alfonso Rueda lembrou que Galicia ten en marcha dende o pasado verán unha estrategia de enfermidades raras de 400 millóns de euros. Esa estrategia inclúe medidas para reducir os tempos de diagnóstico xenético, a ampliación do cribado neonatal ou un servizo de rehabilitación a domicilio. Barbacid denuncia que o financiamento contra o cancro en España está en mínimos preocupantes. O científico e oncólogo pide un programa de financiamento específico e defende unha maior interacción entre a investigación clínica e preclínica que se realiza contra esta enfermidade. Tras atopar unha resposta completa fronte ao cancro de páncreas en modelos experimentais, asegura que necesitaría 30 millóns de euros de investimento para facer ensaios clínicos con humanos. A menopausa é un proceso de cambio no corpo da muller, normal e natural, polo que imos pasar todas. Porén, hoxe en día, 7 de cada 10 mulleres seguen sen recibir asesoramento específico por parte do seu xinecólogo. E hai anos este era un tema silenciado e mesmo invisible, pero co tempo foise normalizando. Os sufocos, cambios bruscos emocionais ou suores repentinos son algúns dos síntomas máis frecuentes neste período de transformación profunda. Por iso, a menopausa ten que ser abordada dun xeito integral. E isto é o que fixeron hoxe na Coruña a Fundación María José Jove e a Fundación Indaga. Reuniron diversos profesionais de saúde e o deporte que poñen o foco sobre os cambios durante esta etapa. Cada muller vive a menopausa dunha forma única. Mi menopausia, pues, tremenda. Sofocos, cansancios, cambios de humor, todo. Dormir mal. Muchas sofocaciones, bueno, una ansiedad, sí, muchos sofocos impresionantes. Para case todas é unha etapa de cambios profundos físicos, cognitivos e emocionais que chegan nun momento vital exixente no que a cotío se antepón o cuidado dos demais ao propio. De vital importancia a higiene do sono, o delegar tarefas, practicar a asertividade, poñer límites e comunicarse mellor ca familia e delegar responsabilidades. Cando o propio corpo pode chegar a ser percibido como inimigo, o exercicio físico sempre é un aliado necesario. Realizar 150 minutos semanais de actividade aeróbica moderada e exercicios de forza 2 días á semana xa reporta beneficios. Los beneficios son muy integrales, desde el aspecto mental hasta el aspecto físico. Tú puedes estar cansada físicamente, te vas a hacer un entrenamiento, te vas a hacer ejercicio físico y el reporte mental que te lleva el hecho de haber hecho ejercicio físico, o sea, hace que al final es posible que te acabes enganchando a lo largo de la vida, acabes haciendo ejercicio físico, que es lo necesario. Hago ejercicio todo lo que puedo. Voy a caminar, voy al gimnasio.
As mulleres que transitan a menopausa necesitan acompañamento e información rigurosa, saber que pasa no seu corpo nunha etapa que pode e debe ser vivida con conciencia e benestar. A autovía 52 continúa bloqueada á altura de Xinzo de Limia por un cento de tractores. Gandeiros e agricultores reclaman melloras, pero o sector manteñen as protestas contra o Tratado da Unión Europea e do Mercosur e o recorte previsto dos fondos da Política Agraria Común. As movilizacións tamén se extenden por toda España e varios países de Europa. Tras máis dun mes de movilizacións en diferentes estradas de Ourense, a tractorada plantexa manterse na autovía A52. O tráfico está sendo desviado polo centro de Xinzo de Limia. Vamos xa casi mes e pico, un mes e unha semana, estamos no punto de partida, o primeiro día. As nosas reivindicacións siguen sendo as mesmas, o caso que se nos fixo foi omiso, nos creemos que nos recibiron porque pensamos que nos íbamos cansar a primeira semana, que nos iban mandar a todos para casa, pero solucións ningunhas. O anuncio das compañías de alta velocidade Renfe e Irio de que non aplicarán a súa política de devolución do importe do billete polos atrasos que se deban ás limitacións temporais de velocidade que a DIF está aplicando nalgunhas liñas colleu por sorpresa aos pasaxeiros. Entre os que marchaban ou chegaban hoxe de Madrid hai diversidade de opinións, pero a maioría di que se non se devolven os cartos, que baixen o prezo do billete. A mí pareceme mal, como a todos me imagino. A ver, si pagas alta velocidade, deberían che dar alta velocidade, pois se non chegas por seguridade, pois o que teñe que facer é baixar o precio dos billetes. Neste caso, que sempre os cidadáns suframos todo isto, pareceme fatal. He visto en las noticias que que no querían indemnizar. Lo que deben de hacer en todo caso es bajar los billetes. Si baja la velocidad, que bajen los billetes, digo yo. Pero la verdad es que me parece mal que si hay un retraso no se pague. O sea, es que al final tú pagas por un servicio caro, de alta velocidad, e al final non te están dando ese servicio. É o que pensan os viaxeiros que chegaban á estación de tren no AVE desde Madrid. Para algúns o máis importante din é chegar a tempo. Que levemos sempre retrasos. A mí, por exemplo, non me interesa que me devolvan o diñeiro. O que me interesa é chegar a hora porque teño un programa de traballo ou de ocio ou de o que sea. Que son circunstancias especiais e que si é para favorecer a seguridade de todos, bueno, pues sí que o entendo. E para outros o máis importante é a seguridade, pero case todos os viaxeiros coinciden en que teñen sufrido atrasos estes días e os maquinistas non deixan de reportar incidencias nas vías. Pois a veces houve retraso, pero nós como non íbamos con presa, tanto nos tiña, pero bueno, que fora con algo puntual, pois chegou 10 minutos tarde polo menos. Vistas as noticias e os últimos acontecementos, prefiero a baixada de velocidade e non me importa o retraso, porque non íbamos a nada en concreto con unha hora puntual de chegada. Tuve hace una semana cuando vine que estábamos llegando a punto puntual aquí a Ourense, pero por ahí 10 kilómetros antes de llegar paró el tren y se quedó casi media hora ahí parado y iba solo metro por metro, así que llegamos media hora más tarde. Non sabemos a que hora vamos a chegar aún, pero en principio marchamos. A axentes da Policía Local de Lugo denuncian que perciben maior salario cantas máis multas poñan. Isto débese ao sistema de produtividade polo que se rexen, segundo contextualizaron nun comunicado que emitiron. Un modelo que prioriza a cantidade de sancións que se impoñen fronte a outras funcións policiais como a prevención ou a disuasión. Os que menos sancionan gañan cada ano uns 1.300 euros menos, aínda que realicen perfectamente o seu labor, segundo denuncian axentes da Policía Local de Lugo nun comunicado. Isto débese a un sistema de avaliación da produtividade que reduce o salario dos axentes que non acadan determinado nivel de sancións. Que ao final fomentan que esteñan buscando de forma activa pois calquer delito, calquer incumplimiento que igual hai que aplicar a outros procedementos. Na avaliación da produtividade priorízase sancionar fronte a outras funcións esenciais da policía, como a prevención, a presenza disuasoria ou a resolución de conflitos sen necesidade de multar, co cal incentivanse actuacións rápidas como sancionar dende un coche patrulla no que se van tomando fotos e multando masivamente fronte a outras actuacións que requiren máis profesionalidade, máis tempo e maior presenza física. Primeiro proteger a seguridade, non? E despois multar, pero bueno, ten que ser todo un conxunto logo. Mira, a función é a de protexer, a de axudar a poboación, e si, a función punitiva eu tamén entendo que ten que existir. Para moitos cidadáns esta situación agocha unha ansia recadatoria.
Yo lo veo mal, porque eso lo que va a conllevar es que ellos van a multar más para ganar máis dinero. Os axentes afectados presentaron recursos administrativos, pero non só polos cartos, senón porque entenden que o labor da policía non debe ser recadatorio, senón preventivo e orientado á convivencia e á seguridade. E faleceu Francisco García Suárez, o que fora alcalde de Allariz entre o ano 2000 e 2018. O nacionalista faleceu aos 69 anos de idade despois de dedicarse á súa vida natal ao longo de case 30 anos e onde conseguiu revalidar a confianza dos veciños sempre con maioría absoluta. Chegou ao sillón da alcaldía sustituindo a Anxo Quintana e cedeulle o bastón de mando a Cristina Cid, a súa tenente de alcalde, a falta dun ano para culminar o seu último mandato. A Policía Nacional investiga un homicidio acontecido na localidade gaditana de Alxeciras. O presunto autor, un home de 45 anos que xa foi detido, matou a súa nai de 75 anos con arma branca e feriu gravemente a seu pai de 76. O suceso aconteceu a pasada noite no domicilio familiar. O home foi detido mentre se atopaba no interior do seu coche no aparcadoiro dun centro comercial. Os condutores de autobús da provincia da Coruña seguen sen acordo a menos de 48 horas de que o paro sexa indefinido. As negociacións continúan hoxe para buscar unha solución para desbloquear o convenio colectivo caducado dende hai 4 anos. Os sindicatos exixen unha actualización salarial e melloras nas condicións das xornadas laborais, pero de momento non hai acordo coa patronal. De manterse a situación, este luns comezaría a folga indefinida, o que suporía un problema importante para moitos usuarios e usuarias. E os 4 detidos pertencentes a unha banda itinerante que roubaba en vivendas en Galicia xa ingresaron en prisión. A Garda Civil desartellou ese grupo criminal itinerante de orixe albanés asentado de xeito eventual en Vigo. O grupo está vencellado cunha vaga de roubos con forza en polo menos 14 vivendas habitadas no rural nas provincias de Pontevedra e A Coruña. A investigación, enmarcada na operación Biporto, culminou ca detención de 4 homes que xa están no cárcere. Os principais roubos tiveron lugar en Pontevedra, Redondela, Vilaboa, Santiago e Trazo. Nos rexistros, os axentes incautáronse de xoias, cartos en efectivo, reloxos e ferramentas utilizadas presuntamente para cometer os asaltos. En o exterior, a presidenta encargada de Venezuela, Delcy Rodríguez, anunciou unha amnistía para todos os presos políticos do país, pendente de aprobación na Asamblea Nacional. Mentres, a opositora María Corina Machado considera que esta amnistía só é posible pola presión dos Estados Unidos, unha opinión que comparte o líder do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. A Lei de Amnistía Xeral de Venezuela está concibida para liberar todos os presos políticos e abrangue un período que vai desde 1999 ata a actualidade. É dicir, cobre as diferentes etapas e gobernos do chavismo. Iso sí, queda pendente da aprobación pola Asamblea Nacional un trámite que se vai axilizar ao máximo. Pido en nombre de los venezolanos y de las venezolanas que no se imponga la venganza, la revancha ni el odio. Estamos dándole una oportunidad para vivir en paz. Para a opositora María Corina Machado, esta amnistía é produto da presión dos Estados Unidos e considera que Delcy Rodríguez non está facultada para liderar a oposición. No hay manera que una persona que ha sido corresponsable pueda generar la confianza o estabilidad. Eso no existe. A noite pasada seguían apostados os familiares de presos políticos a carón da temida prisión helicoide de Caracas, que, por certo, a raíz desta amnistía pasará a converterse en un centro deportivo e de servizos sociais. Nos seguiremos en la lucha hasta poder abrazar a los nuestros que también han sido víctimas de este terror. Yo tengo a mi familiar cohibido de libertad hace 2 meses, pero hay personas que tienen 5 años o más. En España, escasas reaccións políticas polo de agora. O líder do PP, Núñez Feijóo, sinala nas redes sociais que Delcy Rodríguez non actúa por convicción, senón por orde dos Estados Unidos, e lamenta que o goberno español non presionara para a amnistía. O Departamento de Xustiza dos Estados Unidos publica máis de 3 millóns de documentos do archivo de Jeffrey Epstein. A nova remesa inclúe máis de 2.000 vídeos e 180.000 imaxes con grandes cantidades de pornografía comercial. Esta é a terceira partida de documentos que inclúe algúns 2 millóns de páxinas que se retiveron na publicación inicial de documentos do decembro pasado. Todas as mulleres, excepto Maxwell, exparella e man dereita de Epstein, censuráronse nos vídeos e imaxes publicadas.
Israel abrirá mañá o paso entre Gaza e Exipto por primeira vez en case 2 anos. O goberno de Netanyahu cumpre o compromiso sobre o cruce de Rafah 4 meses despois de firmar o alto fogo e só tras recibir o último refén sen vida. Reabrirase en ambas as direccións, pero só pras persoas. Estados Unidos vive unha fin de semana de movilización nacional contra a política migratoria de Donald Trump e a favor da retirada dos axentes do ICE. Estánse producindo concentracións en todo o país, Los Ángeles, Nova York, Atlanta e, por suposto, en Minneapolis, onde se celebrou a primeira gran concentración dende a morte de Alex Pretty. E o goberno iraní está disposto a negociar cos Estados Unidos a fin de evitar un ataque militar co que Donald Trump leva semanas ameazando. A República Islámica exixe que se cumpran unha serie de requisitos previos. O primeiro, que cesen as ameazas contra Irán. De volta a Galicia, para quen busque mercargando frisón, a súa cita hoxe está en Friol. Dende o mediodía, uns 20 exemplares póxanse nun evento que vai pola súa cuarta edición. Si, xa é referencia no sector. Esta almoeda é moi necesaria e non só pola venta, tamén para pôr en valor esta raza. Xoel Rodríguez, que prezos se manexan? Pois a maioría destes exemplares, compañeiros, saíron por un prezo de inicio de 3.000 euros. En algúns casos chegouse a pagar máis de 4.250 euros por estas vacas. Unha poxa esta daqui do mercado de Friol que comezaba alrededor das 12 deste mediodía, que se prolongou ata pouco antes das 2, porque por aquí pasaron un total de 17 cabezas de gando, 11 vacas paridas e 6 xovencas procedentes ademais de distintas gandarías de renome nesta provincia de Lugo, por exemplo, chegadas dende Sarria, dende Pol ou dende Cospeito. Todos eles son animais que pasan estritos e importantes controis sanitarios, que teñen tamén mesmo probas de paternidade ou xenómicas para confirmar así as súas interesantes características xenéticas. Esta é, como decíades, ademais, a cuarta edición desta poxa de gando frisón de Friol, que pasa por ser tamén a primeira poxa de gando deste tipo da provincia de Lugo neste 2026. A maneira de axudar os gandeiros a que teñan exemplares xenéticos de alta calidade a súa disposición, pois teñen interesados nesa compra para as súas explotacións. Unha oportunidade para, no noso caso, para poder vender animais que ao final pois nos sobran por non querer aumentar o que é o noso rabaño, e ao final pois creo que é unha boa forma porque é un escaparate que se mostran os animales para que a xente pois poida velos. Aquí ven o mellor da zona. Estamos no arranque da temporada do grelo. O produto estrela dos nosos entroidos está dándose ben en cantidade e en calidade, pero os produtores cruzan os dedos para que deixe de chover tanto e tan seguido. Achegámonos ao Val de Xestoso no concello de Monfero, unha das capitais do grelo en Galicia. Nesta zona gandeira das Fragas do Eume, o grelo é o único cultivo para a venda e destaca pola súa calidade. Destaca polo tallo. De feito foi bautizado como o espárrago gallego, porque coces é moi blandiño, é como manteca. Aquí, polo clima do lugar, seméntano algo máis tarde e empezaron a apañalo hai unha semana. Este ano hai moita produción, ademais deuse por todos os lados, prácticamente. O quilo de grelos de Xestoso estáse vendendo a 3,20 euros, algo máis que o ano pasado. Porque os costes suben todos, produtores cada vez hai menos, e o tempo tampouco lles axuda. O tempo, de feito, preocupa. Os produtores confían en que pare de chover tanto e sen tregua. Se continúa chovendo, ao podirlles a cachola, eles acaban podrindo, non acaba salindo o que é o grelo. Pero bueno, eu penso que a campaña que se vai salvar, vai cambiar o tempo. Contan con salvar esta campaña, pero son menos optimistas co futuro pola falta de remuda. Quedamos 4, eses 4, ben ves, vellos. A media de edad están de 50 para arriba. Non hai relevo, ti non ves un de 20 e pico ou 30 apañando no grelo. Co desexo de que a xente nova tome o relevo e evite a desaparición deste cultivo tan propio de Galicia, o próximo domingo 8 de febreiro, o Val de Xestoso celebra a súa 15ª Feira do Grelo. E precisamente eses grelos son un dos ingredientes que non poden faltar no prato galego máis tradicional do inverno, o cocido. No restaurante ou na casa, un cocido sempre é boa excusa para se reunir. Iria Soengas.
Si, o cocido é un dos pratos máis característicos da nosa gastronomía e tamén dos máis acaídos para estes días de inverno. O cocido require de tempo e paciencia, tanto na súa elaboración como a hora de sentarse á mesa e dar boa conta de todos os ingredientes. Ata o 14 de febreiro podemos degustalo en 26 restaurantes de Lalín, pero tamén se cociña estes días en moitas casas particulares e por iso viñemos ao mercado para ver que precisamos para un bo cocido e como están os prezos das principais materias primas. Mira, un cocido tradicional, aparte de que o produto sea todo afumado, necesitades unha cacheira boa, un lacón bo, panceta, despois uns chorizos de calidad, tanto de cebola como de carne. Tampouco poden faltar as patacas, os grelos e os garabanzos para completar o prato estrela da gastronomía galega do inverno. Hombre, o cocido a nós gustanos moito, porque ainda que sea no verán, de vez en cando hai que facelo. Somos 20 ou 25, así que facemos cocido, filloas, postres de carnaval, bueno, todo. Están os prezos das carnes mantéñense estables ou cunha lixeira suba. A ver, como a todos sempre sube un pouquiño, pero bueno, máis ou menos como o ano pasado. O segredo do éxito é contar con ingredientes de calidade e deixalos cocer a lume lento para que fagan a súa maxia. Sábeno ben nos restaurantes de Lalín, a capital do cocido. O importante do cocido de Lalín, sen lugar a duda, é a materia prima. E despois unha cousa que non pode faltar é que sexan carnes de porcas nais afumadas. O máis importante do cocido de Lalín é que sexan carnes afumadas e curadas. Ata o 14 de febreiro, 26 restaurantes de Lalín ofrecen a posibilidade de gozar deste prato que non entende de presa, nin para se cociñar, nin a hora de sentarse á mesa, porque máis que un prato é un menú completo, dende a sopa ata as filloas da sobremesa. Rebenta outra das antigas balsas mineiras de Monteneme e arrastra milleiros de toneladas de lodo, pedras e auga ladeira abaixo. Trátase do segundo colapso dunha balsa en 12 anos. Segundo Emerxencias, non houbo que lamentar danos persoais ni materiais, mala que a estrada que une Malpica con Razo quedou cortada ao seu paso pola localidade de Albiño. Unha incidencia que xa está solucionada, o paso xa está aberto. As mariscadoras de Muros, xunto con voluntarios da Fundación, limparon de lixo mariño a praia de Cabanas. Sacaron 385 kilos de residuos, a maioría plásticos. Trátase de visibilizar e concienciar sobre os residuos que producimos e como moitos deles acaban no noso litoral. Un temporal tras doutro deixa a vista nas nosas praias unha cantidade de lixo que amosa pouca conciencia ambiental, tanto a nivel individual como do sector pesqueiro. Hai 6 anos que o proxecto Plancton leva desenvolvendo 70 campañas de recollida de residuos para sensibilizar a poboación sobre o respeto ao medio. Os estamos cas mariscadoras de Muros facendo unha acción de sensibilización, por unha banda visibilizando todo o lixo mariño para intentar identificar a súa orixe e por outra banda recollendo e contabilizando sobre todo as unidades que se van recollendo dos diferentes lixos, que ás veces axúdanos pois a visibilizalo. Os residuos siguen chegando ás nosas costas, lamentablemente, entón, por moitas toneladas que levemos retiradas, lamentablemente sigue habendo, entón o impacto vémolo principalmente a nivel concienciación, vemos que cada vez máis xente se interesa por participar nestas actividades. Arredor de 30 persoas pasaron a mañá retirando residuos, algúns deles moi miúdos, como os biosoportes das depuradoras ou os paus plásticos das bateas que xa son habituais nos nosos areais. Hai moitísimos restos de voluminosos que son referentes a xente que traballa no mar, cordas, nasas, pero tamén hai outro tipo de basura que é doméstica, que aínda que o mellor non é tan voluminosa, hai moitísima máis cantidad e é máis difícil de recoller porque son plásticos algúns moi pequeniños, xa desfeitos. Pero non por seren pequenos desaparecen sós do medio. Só un bastonciño de limpar os oídos tarda uns 300 anos en descompoñerse, así que botemos contas antes de tiralos polo inodoro.